Vamos empezando. Punto número 7, moción do Grupo Municipal do BNG para a ordenación do tráfico da praza de Irmán Axeitos. A palabra, señor Uribe. Ben, a praza supoño que é coñecida por todos nós, está aquí ao lado da praza de García Martí, é unha praza que está empedrada, é parte desa zona do centro do pobo que se considera peonil, que carece aínda de unha regulación que regule o tráfico ou o non tráfico en esas zonas, pero que ademais nos parece que ten un par de incongruencias. A praza ten hacia a calle Puente dúas salidas, dúas entradas, dúas bocas, unha dela estreita, ven desde o Curraliño, atravesa esa dita calle Puente e na súa totalidade hasta chegar á pedra da praza de Irmáns Axeitos é un paso de peóns, un paso cebra para peóns. A outra parte, o ancho deste vial é apenas un pouco máis que paso de peón, digamos que 2 metros e medio. En cambio, a outra zona, a outro acceso ou saída da praza, que está bloqueado por tres desas xardiñeiras obstrucionistas, ten, 6 ou 7 metros de ancho e permitiría unha comunicación a necesaria e imprescindible de tráfico rodado, máis lóxico que o primeiro que o paso de peóns que é por onde se produce a entrada e saída de os camións pequeno porte, de mediano porte, que se dedican á suministración de material, de mercancías, a única tenda que queda en este momento na praza, antes había dúas. Esta tenda, que é unha tenda de conxelados, podese abastecer perfectamente de calquer camión que deteña, que aparque momentáneamente na confluencia de Curraliño con a Boteira ou nas inmediacións da Praza do Mercado, na Rúa Castelao e en calquer outro lugar para acercarse despois cunha carreta manual e levarlle as mercaderías a esta tenda. Por lo tanto, non se justifica que ali chegue ningún tráfico distinto do que está realmente permitido, porque, curiosamente, por arriba dese paso de peóns poden circular coches na mesma dirección que os peóns para ingresar, para acceder, mellor dito, aos garaxes que hai na zona, na praza, que quedo 2, e se consideramos unha das rúas que veñen a dar a ela 3. O resumo é o seguinte: estáse permitindo o acceso, se está incentivando e dirixindo o acceso de entrada e saída de camión de vehículos rodados de tamaño medio por unha zona na que teñen que invadir por completo o tránsito peonil no paso de peóns, ademais por unha zona estreita, que a posibilidade xa relativamente frecuente, pero que xa se dou, de que os camións poidan tropezar con algunha das vivendas que están por unha das bandas dese paso de peóns, e incluso, se o camión é un pouco longo, se o vehículo é un pouco longo e ten que ir hacia a dereita pola calle Puente hacia García Martí e así, en esa dirección, encontraríase que pode incluso chegar a tocar, impactar con o primeiro dos coches que este aparcando na parte esquerda, saindo desa plaza dese paso peonil. Eso é o que eso é o que ali ocorre, que todos coñecemos, e o que vimos a propoñer é precisamente que se reoriente a cuestión esta, que se permita que o paso de peóns sexa exclusivamente o da parte estreita, que se habilite da forma que sexa correcta a parte ancha de arriba para que só se permita a entrada aos garaxes da zona, dos residentes da zona, ou seja, esa cambiando a dirección prohibida,
e, por lo tanto, impedindo que os camións salan por a parte estreita. O noso acordo, que é triple, os 3 puntos, di así: prohibir o acceso e tránsito pola praza Irmáns Axeitos de calquera vehículo distinto dos que utilizan os garaxes nela ubicados, manter como acceso peonil o agora existente e habilitar como entrada e saída de tráfico rodada a praza a máis ampla e corrixir o sinal de prohibición para ler agás garaxes. Grupo Socialista. Bueno, a ver se agora teño sorte, podo falar dunha vez. Concordando co que di a exposición de motivos, con todo, o que non estou de acordo co primeiro punto, no que di prohibir o acceso e tránsito pola praza Irmáns Axeitos de calquera vehículo distinto aos que utilizan os garaxes. É dicir, se, por exemplo, unha familia que non ten garaxe, que non ten garaxe nese edificio ou nalgún dali, ten unha persona maior, por exemplo, e ten que ir a buscarla á porta, pasa a policía por ali e pode botar unha multa. Por exemplo, cando se vai con carga, non ten o garaxe, non tes vehículo para ir a garaxe ou incluso nas calles que van dar aí a Irmáns Axeitos, levas unha bombona, teño que ir unha persona que non ten para deixar aparcado o coche no curraliño e chegar hasta a casa, como fai? Non hai unha avería nunha casa ou unhas obras, multitud de cousas cotidianas, non podes prohibir a circulación de calquera vehículo. Aos residentes habralle que facilitar a vida. A ver, eu estou de acordo en que as persoas as que, por exemplo, non temos a que ir, ou sea, que non temos vivenda, nin temos nada, non temos a que ir co coche por ali, pero aos residentes habralle que facilitar a vida. Non podes prohibir calquera vehículo. Eu entendo desta maneira. Creo que, para mí, o primeiro punto habería que reformar de tal xeito que os residentes, o sea, se lle poda permitir, pois para determinadas circunstancias, acceder co vehículo ás súas portas, se fora preciso. O Goberno ten a palabra, portavoz. Bueno, nós, cando hai xa máis dun ano, trouxemos ao pleno da corporación a ordenanza de peonís. De feito, esa praza irá incluída nesa ordenanza. Por respecto ao que a voceira do Partido Socialista está dicindo neste momento, incluíase precisamente o acceso a autorizados e non en concreto única e exclusivamente as persoas que son propietarias ou teñen en aluguer garaxes. Por eses motivos e outros moitos, os que consideramos naquel momento pois necesarios, non? Aparte, con respecto ao feito de que só se entre pola zona máis estreita e non pola máis ampla, pois tamén, bueno, é algo que o temos en cuestión, sobre todo polo feito de que a saída ou a zona que está pechada polas macetas, non? E que é máis ancha e que impide pois a entrada e saída de vehículos, pois está xusto prácticamente tamén en plena curva e ten pouca visibilidade. En todo caso, isto é unha apreciación que estamos facendo agora, pero que necesita un informe pois técnico específico para ver realmente cal é ou non a mellor maneira ou a mellor zona para que entren os vehículos. En todo caso, creo e creemos desde Nos Pobra que é preciso volver a traballar sobre este tema, falar cos veciños e veciñas das zonas, falar cos propietarios de comercios e chegar pois a mellor solución e logo traer de novo ao pleno a ordenanza intentando pois ter un consenso e aí sí pois ordenaríamos non solamente a praza pois Irmáns Axeitos, sino en todas as zonas peonís do concello, que é certo que é importante pois tomar de novo poñer ese tema enriba da mesa e tratar pois nos próximos meses de solucionarlo. En principio nós vamos a votar non a esta proposta porque creemos que debe estar incluída nunha ordenanza que realmente regule
todas as zonas peonís do Concello. Polo Partido Popular. Bueno, yo, a raíz de la moción que ustedes presentaban, preguntaba el motivo de por qué la entrada y salida por el paso de cebra. Y lo tenían bien comunicados que realmente en su momento los técnicos determinaron que era la mejor opción. Yo no sé si es la mejor o la peor, entiendo que tiene la dificultad de entrar y salir por encima de un paso de cebra, que realmente es algo, incluso a veces puede ser incongruente. Pero también lo que te manifestaban es que retirar las macetas lo que puede ocurrir es que, independientemente de la señal, pues ocurre lo mismo que ocurre en otras vías peatonales de nuestro municipio, que al final el tránsito es casi permanente. Entonces, creo que quien tiene que decidirlo, supongo que habrá que encargar, no sé si un estudio nuevo a los técnicos competentes para que determinen cuál es la mejor opción de si la entrada o la salida. Así que creo que tampoco la entrada o la salida están limitadas solo a los propietarios del garaje, sino a los residentes en la zona, porque las circunstancias de cada uno en cada momento serán distintas. Pues controlar que sea efectivo. Por eso creo que, siendo conscientes de que lo que hay que mejorar es el tránsito en esa zona peatonal, que realmente se empeoró y se preparó que fuera peatonal, en mejor disfrute de las personas como otros de nuestro concello y que tampoco a veces tienen un riesgo por la circulación que ocurre en ellas. No sé, creo que más que por la falta de conocimiento, sí que por la facilidad de acceso de muchas personas a veces irresponsables o de forma aprovechada. Creo que lo que hay que hacer es primero hacer el estudio y después hacerla. Coincidiendo que realmente hay que hacerlo, pero creo que más que afirmar cómo hay que hacerlo, lo lógico y normal creo yo que se encargaron un estudio los técnicos correspondientes para que determinaran cómo es la mejor opción de hacerlo. Por eso vamos a votar en contra de la ley, no por el fin último, sino por lo que se propone de hacer. Ben, é que, para contestar primeiro a portavoz do PSOE, é que isto precisamente é unha das cousas que xurden, é unha das consecuencias da incongruencia de crear unha especie de zona peonil, pero que non ten unha regulación e se trata como tal. A Porra do Caramiñal, en esa zona, ten unha zona peonil, porque ten pedra posta, e ten unha serie de obstáculos e ardiñeiras para que non pase o tráfico. Cando o tráfico tiña que estar regulado, desde fai moito tempo. E, por lo tanto, non ocurrirían cousas como estas. O que é dable que o Concello, que o seu pleno lle explique á xente por que se debe seguir utilizando por mor de esa pretendida ilegalidade que van a utilizar os que pasen pola parte máis ancha, por que non van a entrar pola estreita, non? Para acceder á zona empedrada. Con relación á cuestión peonil, este grupo, e creo que fomos o único, presentamos unha batería de alegacións. Foron vostedes, o grupo de goberno, que en un momento determinado, no medio dunha discusión, dun debate, dixeron que deran por abandonados esos tipos de regulamentos, porque non creo que foi falando precisamente dos fragmentos, e con relación aos fragmentos participativos, que deixaran esos e outros regulamentos por facer, porque eles tomaban demasiado tempo e non estaban dispostos a. E, por lo tanto, cando tomaban demasiado tempo, deixábalos aí. E eso é así, llean como idea a cabeza, ainda que non este a cuestión. Pero, se vostedes teñan interés no peonil, nós tivémola, porque entregamos ou non entregamos alegacións. Falamos delas sí ou non. Por lo tanto, a cuestión está en que non podemos dormirnos esperando que algún día se faga un regulamento peonil e deixar que se estén utilizando unhas entradas dunha forma totalmente contraria á lógica. Porque os que entran ilegalmente ou os que entrarían ilegalmente por arriba, por a parte ancha, non están entrando por a parte de abaixo. Os que entran ilegalmente por arriba ou por abaixo. Entren igualmente. O problema que temos aquí, independentemente de quen se lle queira utilizar para entrar con un vehículo rodado propio á súa vivenda, por certo, para acceder a esa praza Irmán Sanjeitos, se entra desde moitísimos sitios, porque as xardiñeiras obstáculos se moven como lle dá gana. Un pode entrar desde a calle, desde a Rúa da Unión, pode entrar desde 20.000 lugares para acceder a esa praza. O que estamos a decir aquí é que hai unha evidencia na que certo tráfico rodado ao salir por a parte estreita daña propiedades. Se vostedes queren facer algo para que eso non se dea máis, ben. E se non queren facelo, pois ben.
pero non hai que ir máis alá destas discusións sobre o sexo dos anxos, non, aquí non hai unha regulación, non hai, porque desde fai un montón de tempo non se levou a cabo, quedou nun intento frustrado, como tantas outras cousas, supoño, e, por tanto, agora non é a cuestión. A cuestión está en que entramos e saímos por un lugar máis estreito, por onde poden entrar os legais e os ilegais, e, ademais, os coches atópanse en esa dirección, en esa entrada, cos peóns que teñen dereito a utilizar ese paso de cebra, ese paso que lle dá a entrada e salida da praza. Vostedes queren o manter así, me parece perfecto, é unha cuestión de ustedes, pero non é lógica, non ten lógica por ninguna das partes, nin pola pretendida regulación, que xa veremos cando se ve, cando se trae e como se trata, e tampouco tendo no sentido da ilegalidade de entrar pola parte dereita e esquerda. Por certo, cando se sale pola parte máis ampla, se se saíra por aí en algún momento, a cercanía da curva pode ser incómoda se o tráfico tratara de doblar hacia a esquerda, digamos, continuar a Rúa Puente hacia a praia. Se salen hacia a dereita, con toda a prevención, con todo o cuidado do mundo, e incluso con todos os espellos que se poden poñer en tantos lugares, non sería ningún problema, de calquera maneira. Insisto, aquí hai uns veciños que están tendo problemas en esa zona e uns transeúntes que ao entrar e sair se encontran con vehículos na súa propia dirección. Podémolo cambiar simplemente con cambiar a entrada en tanto non hai unha regulación correcta, total, boa, e non solamente boa, porque entendamos unha cuestión, se algún día se aproba o regulamento que teña que ver co tránsito, co non tránsito en esa zona, haberá que esperar cando realmente funciona ben, porque é moi probable que vexamos o primeiro ano un montón de disfuncións con ela, e, por lo tanto, teremos que seguir esperando a que eso se solucione con relación á ordenanza ou a regulación ou o regulamento do non tránsito na zona peonil. Insistimos, a nosa cuestión é solventar, a nosa proposta é solventar o problema que existe actualmente. Esta opción que propoñemos non ten por que durar 200.000, 500 anos. Non, en absoluto. Ten que solucionar o problema agora. E se algún día a regulación do tránsito dentro desta zona empedrada permite cambiálo a isto porque sexa máis lóxico, bueno, si fora, se podría volver a cambiar, pero agora os veciños demandan e precisan este tipo de cambio. Por lo tanto, seguimos mantendo, compañeira do PSOE, os tres puntos, e é o que propoñemos e o que propoñemos para o seu voto. Para o socialista. Bueno, pois eu vou máis ter nesta moción porque entendo que prohibir a entrada de calquera vehículo na praza pois non se facilita a vida aos residentes. Os residentes teñen que estar autorizados para poder desenrolar a súa vida o máis cómoda posible. Entendo que o paso de peóns e cando sale un coche, incluso cando salen os peóns e baixas pola calle Puente, se sale o peón de repente, o sea, que hai que ir moi despacio. Entendo que non é que ao mellor fai falta regulalo de alguna maneira, porque cando sale algún camioncete destes tipos pequenos, pois a ver, tamén é incómodo xirar para arriba, non? Hacia aquí, hacia o Concello. Bueno, tense que meter moito a carretera, en fin, entendo que eso necesita unha regulación, pero bueno, o prohibir o acceso a calquera vehículo, pois tampouco me parece o adecuado para os residentes da zona. Bueno, eu só quero recordar que a ordenanza se fixo e se trouxo a este pleno, e que se votou neste pleno e que as alegacións se resolveron pois como se considerou. Recordo ademais que as alegacións, se non recordo mal, ao mellor pois vostede pois me pode corrixir, pero facían alegacións precisamente o que está comentando ahora mesmo a voceira do Partido Socialista, que na propia ordenanza se falaba de autorizados en vez de solamente propietarios de garaxes. Nós tiñamos un punto de vista moi diferente nese sentido ao BNG.
Entonces, a proposta se trouxo e se votou en contra. Entonces, é moi difícil chegar ao mellor a consensos nese sentido, donde vemos que hai intereses diversos. Naquel momento, non recordo por cal foi a razón pola que o PSOE votou en contra, pero creo que somos os únicos que votamos a favor daquel regulamento, que era unha forma, como digo vostede, de empezar a analizar onde están os problemas. Pero eso ocurriu aquí neste pleno, polo tanto, non podo dicir que nós non queremos facer ordenanzas, e que as facemos, votan en contra e está feita. Ao mellor podense correxir algunha cousa ou outra, pero o que non pode ser é que teña que ser o que quere o BNG, porque ahora mismo estamos vendo como o PSOE quere unha cousa diferente ao BNG e que ademais ten que ver co que nos presentábamos aquí. Entonces, non me parece xusto, nin tampouco, ven que vostedes digan aquí que nós non queremos facer ordenanzas. O que non podemos facer é, dedicarnos a facer un traballo que logo chegamos aquí e que non vai a ningún sitio. Entonces, nese sentido, é certo que hai que retomalo e falar tamén cos veciños e coas veciñas, que son importantes a hora de facer as pequenas ou grandes correccións que haxa que facer con respecto ao que xa está feito, que é un traballo que xa está avanzado. E nada máis. Partido Popular. No tenemos nada más que añadir, realmente creemos que sí tiene que haber un estudio técnico que determine por dónde es la entrada y la salida y después determinar cuáles son los usos. Creo que la entrada del garaje no puede ser tan limitativa como para eso. Entiendo que tampoco es la idea que tiene la BNG. Supongo que dar servicio o atención a las personas que viven en la plaza es lo más lógico y natural. Pero bueno, como lo que pone, y entiendo que realmente las entradas y salidas tienen que estar determinadas en base a un informe, pues vamos a votar en contra. Por BNG. Señora Varela, a regulación que ustedes trouxeron aprobouse inicialmente. Propuxemos ou non propuxemos a delegación. Se despois, cando trouxeron de segundas, que eu non me acordo de que trouxeran, pero se trouxeron de segundas, votaríamos en contra porque as delegacións que ustedes recolleron nos parecían a suficiente, pero é que agora nos fomos a topar se a súa solución pasa por crear un regulamento, unha regulación da zona arqueológica. Nos imos encontrar que a mesma historia, e os veciños seguirán agardando. O mellor resulta que neste mandato non se pode conseguir ese regulamento. E se non se pode, non se pode. Este povo leva vivindo sen un montón de tempo. Pero aquí falamos dunha cuestión puntual. Voten, lóxicamente, como teñen dereito, xa se debe pasar veces esta frase aquí hoxe, voten como pensen en conciencia, pero é que pode ser que en ese mandato e en algún outro máis, por diferencia de criterio de como regular, de como prohibir e de como permitir, tampouco se consiga nos próximos 4 anos. Pero aquí hai un problema latente, existente, real, e podemos atender sin ir máis aló. Entón, é o que nos propoñemos. E se en algún momento hai que volver a traballar polo regulamento, pois traballarse polo regulamento, e cando estemos de acordo con un número suficiente de concelleiros, salirá a tempo. Claro, é que ten que ser así. Pois que ten que ser así. Non nos pode pedir que simplemente que porque entren algunha das alegacións nosas e non entre o que nos parece máis importante que votemos a favor. Non podemos facelo. Como ustedes tampouco escollen todas as alegacións do BNG, porque hai algunhas que lle parecen ben e algunhas que non. E, polo tanto, esa é a cuestión. Non se trouxo máis, non se fixo máis, ou mellor huberse tratado de discutir, de consensuar antes de traerlo por segunda vez, non se fixo polas razóns que fora. O caso é que non o temos. E é moi difícil que o teñamos en este mandato, pero, insisto, o BNG o que propón é unha actuación determinada, momentánea, puntual, e máis nada. E se o día de mañá se pode volver a falar sobre a regulación, bendito sexa. Pero aquí do que se trata é deste problema en particular e puntual. Máis nada, grazas. Perfecto. E quero lembrar que nese pleno que pasou foi que unha asociación que presentou un escrito a todos os grupos e despois os grupos propuxeron retirar o punto e nós decidimos manter e intentar aprobar, porque sería mellor ou peor, pero era unha regulación que, por lo menos, permitía multar a quien aparca onde non debe, pero sen día non seguimos sin ter. Eso foi. Podes,
donde non está... Eso impide untar a que capar do... Vale, por Dios. Non hai unha ordenanza sobre zonas peonís, non hai unha ordenanza sobre zonas peonís que permita aplicada nas zonas onde se pode aparcar, onde se pode circular ou non, porque a casa autorizados, e non sabe que non son os autorizados, porque autorizados é o asinal que parece aí na plaza de Vitoriano Martí. E, por suposto, que é un problema non terlo regulado. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Ben, pasamos a seguinte moción. Que é unha moción do Grupo de BNG relativa á preparación de gabias, cunetas, regos e camiños para o inverno. Sí, boa noite novamente. Este é un clásico desta corporación, a presentación das mocións deste tipo de mocións cando remata o verán. Comprobamos que efectivamente moitos das vías municipais do noso concello non están preparadas para cando chegue a temporada de chuvias, que agardemos que sexa canto antes, porque sí, porque se non son conscientes se leva moito tempo sen chover, isto non é bom. Entón, que cando cheguen a temporada de chuvias, pois que estén esas vías preparadas para que a auga se recolla e vaya por onde ten que ir e non vaya por enriba do firme, estropeando ou que acabe pois, en propiedades particulares e cause problemas como xa ten acontecido varias veces. Entón, a moción é moi simple, é simplemente que se dispoña a limpar as beiras das vías municipais e os camiños municipais, das gabias e cunetas, e tamén ali onde se coñece que hai regos permanentes e están canalizados, que a día de hoxe, como hai eso, levamos tanto tempo sen chover, pois non se ven en moitos sitios eses regos, pois que tamén se limpen esas canalizacións. E que se teña tamén en conta problemas que hai habitualmente en grandes actuacións, como foi a Vía Rápida ou o polígono industrial, para tamén recoller ben as augas de escorrentía destas instalacións. Por lo tanto, é unha cuestión moi simple de preparar as vías municipais para a invernía. Portavoz socialista. Evidentemente, como non pode ser de outro xeito, vou votar que sí, é unha moción que se pide de mantemento. As cunetas necesitan unha actuación canto máis antes mellor para evitar todos os prejuicios que acaba de dicir o portavoz do BNG. Hai que ter en conta que esta primavera realizaron moitos, hubo calor, chuvia, hai moitas raíces polas cunetas, moitas ervas, e que canto antes se faga, pois mellor será para toda a ciudadanía. Polo ben, ten a palabra o señor Marcos. Ben, nós tamén vamos a votar a favor. Xa se está traballando nelo, de feito, xa antes do verán houve varias brigadas contratadas para desinfectar cunetas e demais. Agora, pois, tamén traballaremos de cara ao inverno. Sabemos que hai certas zonas que son moi proclives a ter problemas de circulación da auga, de inundacións, e serán nas primeiras que se actúe. Ademais, tamén estamos recibindo a axuda da Brigada contra Incendios cando a súa función o permite nas zonas rurais e máis afastadas do casco urbano. Traballaremos para que se podan evitar cantos máis incidentes cando chegan as chovias, mellor. Polo Partido Popular. De manifestar que vamos a votar a favor porque los días de nuestra conciencia. Sí, ben, únicamente agradecer o voto favorable de toda a corporación, agardemos que efectivamente se faga, e simplemente sinalar que eu entendo que algunhas das obras das actuacións que comentaba o concelleiro Alamancos refírense á limpeza da vegetación, non? Pero nós aquí, a parte da limpeza da vegetación que están nos bordes e nas beiras das cunetas, o que estamos falando tamén é da preparación das cunetas, non? Para que, por tanto, a limpeza desas cunetas para que non só cortar a vegetación, sino meter aí a máquina para que limpe aí e se podan recoller ben as augas. Pero, bueno, agradecer o voto favorable.
Señor Bancos. Sí, somos conscientes. Habrá que meter a pala en máis de alguna cuneta para ancheala, para limpiala, incluso as cunetas que están feitas de cemento, hai algunhas que limpialas. E tamén teremos que facer algún requerimento pois á Xunta de Galicia que faga o mantemento das súas estradas, que tamén este ano tuvemos que esperar hasta o mes de setembro para que viñeran a limpialas, depois de facer hasta 3 solicitudes. A primeira delas creo que foi en marzo deste ano. Agora que o fixeron, pois tamén, como se pode ver, fixeron daquela maneira. Incluso temos algunha protesta de algún veciño que ca máquina pasaron, cortaron os arredores, deixaron cunetas de cemento que estaban perfectamente limpias, pois cheas cos restos e outras zonas que ni siquiera tocaron. No Partido Popular. Algo máis? Votos a favor da moción? Aprobaxe por unanimidade e pasamos ao seguinte punto, que é número 9, e é unha moción do Grupo Municipal do PP relativa a execución da sentenza judicial do camiño que discorre dende Areo Sobre, a través de Tuxeiras, Montes de Fora, Agronovo, Estivada Bella, chegando á praia de Viñeiros. Hola, boas noites. O punto número 9 deste pleno trae o Partido Popular aquí esta moción e se basa na exposición de motivos para, máis que nada, que se cumpla dunha vez esta sentencia, que se leva tempo que foi notificado ao Concello favorable e que, máis que nada, pola urgencia que pode haber se siguen o tempo tal como está, sin chover, e no mes de agosto só houve un incendio nas inmediacións desos lugares e entonces foi imposible, como que dice, poder circular porque o camiño sigue pechado. O que temos aquí é que se cumpla, neste caso, a sentencia judicial para que se aperture ese vial público que pertenece ao Concello e polo que teñen moitas propiedades vecinos do Concello. O Partido Socialista. Nada, se é unha sentencia de obrigado cumprimento, pois nada, que decir. Non estamos moi seguros que a praia sea Liñeiros, debe ser Liñeiriño, non? Pero bueno, creo que nos entendemos todos, máis nada pola referencia que se fai ao lume que se actuou ali fai poucas semanas. Tampouco nos parece polas nosas informacións, porque coñecemos da zona, que a chegada á zona onde ardeu toda aquela masa se chegue precisamente a través deste camiño, pero estamos totalmente de acordo en que unha sentencia que ten data de 13 de marzo de 2014, cando gobernaba o PP, se ten que executar agora cando xa non goberna, pero de calquera maneira está ben que se acorden. A nós tamén nos contactaron algúns veciños propietarios en esa zona que están alarmados, non solamente porque o camiño está interrompido, sino pola deficiente limpeza que ten toda aquela zona, como tantas outras do Concello, desgraciadamente, non só, neste caso, de propiedade municipal, sino incluso de propiedade privada. Pero sí, estamos de acordo en que por fin, de que unha sentencia que ven do ano 14 se leve a cabo agora no 2018 o antes posible. Ben, efectivamente é unha sentencia judicial que obriga a abrir ese camiño, non unha sentencia nin favorable nin desfavorable ao Concello. Desde o noso punto de vista, sí, porque un camiño público máis, pois mellor, unha sentencia favorable aos veciños que denunciaron. Quero decir que xa se fixo no verón de nos Pobras, se iniciou a tramitación e un dos cambios que houve de secretariado, pois quedou aí parado, empezar a segunda secretaria que tivemos durante o mandato de nos Pobra o expediente e habrá que retomalo. Por desgracia, hai outros moitos expedientes judiciais urxentes e que algún deles se solicitou a execución de sentencia, co cal obriga a actuación inmediata e non é todo rápido que nos gustaría a posibilidad de solucionar estes problemas, pero de logo que hai que dar de adiante porque é unha obriga judicial a facelo. En canto a limpeza, bueno, decir que aí a zona de solo rústico de protección de costas e competencia de medio rural do Distrito Forestal e creo que están actuando e intentando actuar para que se leve a cabo esa limpeza, como tamén está facendo o Concello, mandando moitísimas, porque creo que se explicamos alguna vez, moitísimos requerimentos de limpeza
porque facemos incluso de oficio en moitas das fincas, que era o que non se facía nunca neste concello. Si é certo que non chegamos todavía a iniciar ninguna sanción, ou, por desgracia, como xa expliquei, o que marchou a técnica medio ambiente que estaba nese momento e impediu darlle continuidade a esos expedientes, pero xa temos unha nova que empezou a traballar a semana e que está retomando este traballo. En canto a sentencia, pois nada. E o de liñeiros, pois é curioso, porque no catastro pon liñeiriños nas fincas. Seguramente, pois ese tamén liñeiriños, pon liñeiriños. Sí. Despois a praia se chaman liñeiriños e, bueno, eso pasa en varios sitios do concello que a microtoponimia a veces pois varía ao largo do tempo. A verdade que non sei cal é o correcto. Ten a palabra o señor concelleiro Castro. Bueno, sí, a palabra correcta é a playa Liñeiriños. Sí, tal como pon aquí na sentencia tamén que menciona. Chaman tamén ao lugar, e o lugar tamén lle dá o nombre á playa, que está polo norte, da playa de Agronovo. Ali hai unha playa situada máis ao sur desta, que chaman Agronovo, e por encima dela, hacia o norte, hacia a Ostreira, hai a de Liñeiriños. Bueno, unha vez aclarado isto, pois o detalle non é se lle chaman liñeiriños ou liñeiras. O detalle é que hai que aperturar ese vial público porque, máis que nada, por os motivos que antes señalaba aquí. E os máis importantes son que os vecinos que teñen propiedades están impedidos para poder acceder ás propiedades porque desde hai tempo isto non se apertura. E que a sentencia foi hacia o verán do 2014, sí, consta aquí, que pasa que, como ven, iso o alcalde ten outros prioritarios, pero, bueno, xa ahora é hora, pensamos que é hora, que aperturar o camiño non pensamos que sea tan difícil de que aperturen. Con isto van a quedar, vamos a identificar de algúns vecinos que reiteraron ao Partido Popular que presentaron esta moción para poder acceder máis que nada, porque tiñan proxectos para poder acceder ás súas propiedades que tiñan ese impedimento. O sea, que desde aquí agradecemos que o equipo de goberno, se vota favorablemente, pois isto que sea un feito que se resolva xa. Partido Socialista. Bueno, votamos favorablemente con esa comisión informativa porque é algo de obrigado cumprimento e hai que facelo. Tamén me gustaría recordar cando se iniciou o problema e se se pudo solucionar máis rapidamente, non no 2014, senón moito antes, cando se iniciou este conflito, se tiveramos un inventario de camiños en condicións e se o mellor o Concello exercera daquela con determinación a defensa dos intereses públicos. Pero, bueno, en todo caso, vamos a votar favorablemente e vamos a intentar cumprilo. Podo decirlle moitísimos máis que hai. Temos o derrubo parcial dunha vivenda na Ribeirinha, como ben sabe. Temos o contencioso eólico, que nos pode significar unha indemnizacións de moitos miles de euros ao Concello se non conseguimos solucionar ese problema. Temos tamén unha sentencia do muro en Lexón, que se derrubamos, pero non satisface o xulgado ou a veciña afectada. Temos o convenio de la Base Andrés, que tamén podría significar, vamos, unha indemnización millonaria para o Concello. Temos un galpón con unha licencia mal dada. Temos os problemas derivados da lei de 2013 que non fixo nos Pobra, nin o Bloque, nin o PSOE. Temos moitos problemas que hai que afrontar e fai que isto sexa a veces difícil de dar aparente a todos e os que significan maior perjuicio para o Concello, pois o mellor os que se les dá preferencia. En todo caso, repito, ao requerimento se lle matou ao veciño ou veciña, neste caso, e non atendeu, evidentemente. Era o que lle correspondía. Que nos obriga a seguir a volver a mandar outro requerimento, darlle o prazo do hospital, hasta que ao final supoño que non o acabará facendo e tenemos que mandar a excavadora e todo. Eso é un proceso, por desgracia, lento e porque, bueno, se deu este conflito entre os veciños da zona que non debería darse se tivemos o inventario de camiños, que non nos estou acusando de non telo porque non había moitos concellos e agora, pois, xa o temos e hoxe en día, pois, este problema nese camiño non se daría, por lo menos. Pero nada máis. Algo máis polo Benegado? Non, xa... Non. En todo caso, para pechar o ponente, sí. Nada, decir que o de inventario de camiños tampouco vai ser a solución definitiva porque sabemos que incluso o goberno o reconoce que todavía ten unha serie de lagunas e non está correcto ao 100%. Ojalá estuvera. No obstante, este camiño que se trata aquí, nestas propiedades, no catastro do ano 58, aí sí se reflejan os camiños que atravesaba este final, entón, despois, iso é que diga se hai ou non catálogo de camiños públicos, iso é secundario, porque os veciños, algúns xa falleceron,
estiveron aquí na alcaldía, co alcalde no seu momento, e con abogados para reclamar que esa persona, a persona neste caso, a que fallaron en contra, que, as iniciales que de Cruz de Queso. Esta señora, neste caso, pois, pechou, e agora, o que intentamos é que se aperture ese vial público. Non ten nada que ver que haya o catálogo ou non. Xa había do ano 58 as limitacións. E os paisanos que reclamaron aquí, puñía, pois, polo norte, que lindan con camino público ou con corredoiro, que sea, puñían ben claro. Cando estiveron aí. O que pasa que todo isto tardou e, ao final, desencadenou nunha demanda por parte desa veciña e que ahora hai que cumprir a sentencia. Entendemos nós. Gracias. Nada máis, entonces. Votos por a proposta, aprobase por unidade e pasamos ao último punto do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PP relativa a nomear fillos adoptivos a don Segundo Durán Casais e a don Xeral Fernández Alborz. Ten a palabra, por favor. Bueno, al final es una moción similar a la anterior que hemos debatido, donde en julio todo eso quedó derogado. De forma transitoria, ya veremos cuál es el resultado final, y lo que pretendemos es volver a traer al Pleno que se nombre hijos adoptivos a don Segundo Manuel Durán Casais y Gerardo Fernández Alborz. Se inician los trámites para determinar si tienen los méritos suficientes para ser hijos adoptivos en nuestra nación. Ben, me comenta o secretario que hai defectos de forma, digamos, na moción que debería de incluir a proposta máis pechada, según marca o regulamento de honras e distincións, pero, bueno, non sei se pode modificar agora ou non sei. Ponemos es aprobar el inicio de los trámites, no sé cómo conozco. Si legalmente no cumple los requisitos que hay que cumplir, pues no pasa nada y lo volvemos a presentar en ese sentido, no hay tampoco. Lo que dice que es que el acuerdo inicial, desde el comienzo del procedimiento de concesión de honores, pues debe incluirse en el acuerdo, bueno, además de una somera referencia a los méritos y identificación de las personas, la designación expresa del juez instructor del procedimiento y del secretario. Pero que... No, si no cumple los requisitos, el tema formal, por no ser el problema de fondo de la cuestión. El problema formal, si el problema de las formas. Pero si no se puede votar este, que se pueda volver a traer en otro momento. Ya completo. Como diría el Partido Popular. Si hay un problema, vamos a ver. Nosotros no tenemos ningún problema de mantenerla, pero si le va a haber un problema formal, que después puede ser. La consecuencia que puede ser que saliera aprobada, pues no se podría aplicar y habría que volver a traer. Entonces, ¿cómo que? Nosotros no tenemos ningún problema, lo vamos a presentar con pleno de los requisitos formales. Si tiene que ser así. ¿Y por qué la retira? Vamos a ver, el tema, la cuestión es si la moción no cumple los requisitos formales para ser debatida, no tiene para retirar o se retira. Entonces, o proponemos lo de la retirada y no hace falta, ¿no? Si tú no quieres... Yo recuerdo que hubo un pleno donde se retiró la moción nuestra. ¿Has votado? Pues votamos. En este caso. Bueno, pues a propósito del Partido Popular propone retirarlo. No. Sí, nosotros lo que decimos es que si no cumple los requisitos, la retiramos. Nosotros no es que propongamos. Nosotros, el tema es, si tú cumples los requisitos, no los cumples. Si no los cumples, pues está claro, está mal hecha, mal planteada. La moción es vaya, no cumples los requisitos para poder iniciar el procedimiento aprobando. Podemos debatirlo y si se aprueba, después habrá que hacer una subsanación. Hay que volver a traer indicando que va a ser el juez instructor. Pues como quieran, Dentro de esta situación, entonces ahora pues no sabemos. También y obliga a estar en el pleno. Que te digan que se está teniendo algo así.
creo que se o Partido Popular o que propone o que quere facer. A ver, Guillermo que está dicindo que se pode manter, debatir e votar esta moción e, ainda que se aprobe, no seguinte pleno habría que ter outra marcando o que dio... Debatimos, que se se aprueba, se trae de sus activos y nos aprueba. Señor, ten a palabra. Bueno, ten a palabra o Partido Socialista. Bueno, pois ratificar o dito no pleno do mes de junio e ratificar o dito anteriormente, o sea, que tampouco non hai moitos máis argumentos. Bueno, Pois, eso é. A moción é totalmente complementaria. Entendemos que aquela que recolle o punto número 6, non complementaria, procede, teñen seu orixe nas mesmas cuestións e, por tanto, os argumentos son os mismos e, para non facelo máis longo, simplemente nos reiteramos no dito e esperamos ao momento da votación. O Grupo do Goberno. No noso caso, tamén, mismos argumentos que no anterior. Algo máis? Bueno, nada, yo, lógicamente, como son temas, aunque son distinciones y nombramientos distintos, pues son de las mismas personas, entiendo que los argumentos sean los mismos. Nosotros seguimos creyendo que estas dos personas se merecen, igual que lo merecían el día que se aprobó, por los mismos méritos, pero ustedes entienden subjetivamente o particularmente que no es así. Lo que sí que es una realidad es que hoy nuestro concello lo que es gracias a las situaciones de estas personas. Hoy el muelle comercial se hizo cuando se hizo, gracias a quién se hizo, la residencia de tercera edad, que fuimos el primer concello de la comarca que la tuvo, el centro sociocomunitario, lo mismo, el centro de salud, que hoy disfrutamos, fue gracias a las gestiones de estas personas, el campo de fútbol, el polideportivo de Venecia, la ampliación de los puentes del río Lérez y del río Pedras, las distintas infraestructuras a nivel educativo, tanto Salustiana como Cadreche, como el Instituto. El polideportivo, bueno, el polígono industrial, que en principio se planteaba con, si ustedes recuerdan, si no os lo recuerdo, en la zona, al otro lado al margen de la carretera, donde estaba negociada la compra de los terrenos con papelera española. La depuradora, fuimos el primer concello de toda la vía norte de la Ría Rosa que tuvo depuradora. Fuimos el primer concello que empezó las calles, fuimos pioneros en el alcantarillado, pistas alumbrado, los argumentos, más que argumentos, las realidades son esas. Ustedes entienden que eso no merece el inicio del trámite para el nombramiento de hijos adoptivos, es su. Cada uno puede poner el listón objetivo o subjetivo de dónde está la distinción o no. Entonces, alguien que hay personas que han conseguido que hoy seamos lo que somos, con sus defectos y sus virtudes, creo que tenemos una deuda con ellos. Nosotros por eso lo planteamos. Incluso el hospital que hoy está ahí gracias a quien está en su momento. Se apuntó pues, con su partido político y porque viendo los vecinos. Pero bueno, son todos argumentos que entendemos que son realidades que el que quiera las ve, que lo que no. Los rellenos de Castelo, bueno. Y infinidad de infraestructuras que hoy disfrutamos todos y gracias a la gestión, el empeño y el trabajo de estas dos personas, que para nosotros eso, igual que lo merecían en su momento, siguen mereciéndolo y por eso lo creemos y sometemos a votación del Partido. Algo máis co Partido Socialista? Polo negar? Polo Grupo do Goberno? Votamos entón a moción, votos a favor, votos en contra, desvotas a moción. Damos conta dos decretos da alcaldía e informes da alcaldía simplemente informar que está en proceso de adxudicación, xa está licitada a obra do Centro Social do Vilariño, no Maño, que se para encima da Escola do Vilariño, un centro social para uso dos veciños e veciñas da zona. Tamén está licitado e pendiente de adxudicación definitiva por informe de fiscalización de intervención o asfaltado na pista de Freáns e Sampaio. E está tamén iniciado o proceso de licitación para facer o centro social na Escola da Angustia e próximamente, a continuación, os dous que seguirán será a pavimentación do acceso ao polígono, moción presentada polo Grupo Socialista e aprobada polo Pleno, e tamén a pavimentación do aparcamento de Cadreche e o peche perimetral. Mocións de urxencia. Queríamos propoñer ao Pleno, xa que mañán hai
cinco personas das que son coñecidas como os 19 de Meirás pola súa actividade, pola súa acción reclamando a devolución do Pazo de Meirás, queríamos propoñer ao Pleno que considerase a ausencia desta moción presentada e debatida. Hacemos o debate, si les parece. Hay que conseguir entonces, tenemos un pequeño proceso, unos minutos. Un minuto. De acuerdo. Un minuto, vamos.